día sin pensar. Buenas. Buenos días. Buenos días. Buenos días. É meu cuñado. Bueno. Que Ven a non axudar aguantados logo. unha man. Bueno, eso é importante. Pois mira, nosotros, ese tellado. Tú vas levar o tellado, tú non sei se podes co brazo, pero él si pode ir sacando todo ese vallado, máis todo este, porque vamos poñer todo de madeira, porque en teoría dixeron que iba a vir o carpinteiro. Dixeron. Pois usei a decirlle á xente o que había que facer. Bastante sabe o que hai que facer. Non sabe ninguén. Benvido a obra. Moi ben. Vamos alá, entón. Traballei algo na construcción, entón poñerse a traballar e darlle pa diante. Polo momento chegou a madeira e chegou a pintura. Mais o carpinteiro aínda non chegou, e o reforzo estrutural do local da grella en Piñeiro corresponderálle ao albanel. Eu se fora por min o chavalo ese eu xa o tiraba, que total non lle colle nada ali dentro, ainda por riba é todo mal feito, que non ten unha parede a escuadro. Ou senón xa collera e poñerlle as pranchas enteiras e deixalas que voaran para fora e daba ben menos choio, porque eso parece unha serpe. Porén, sen Carlas, Alitos, Adrián e Matías apareceulles un interesante colaborador. Miña nai é unha gran fan de Rosa, pediume se podía vir, non lle vou dicir que non a miña nai. Entonces habrá que botar unha man e darlle pa diante, facer o traballo ben feito, claro. Este texado está noxento. Vaime levar toda a mañá. E isto, neno, temos que quitalo porque a miña compañeira cómplice Rosa dixo que isto aquí non pinta nada. Quitámolo e tiramos por un lado, non, fillo? Cortamos e fora, veña. Tamén quitei unha porta de somier, tirámoslo porque antigamente usábase o que se podía para ter unha porta, pois usábase o somier. Decidín coller e arrancar todo. Aún sempre te toca facer cousas que non quería facer. Ao final vou acabar tocando madeira, xa verás. Tanto que tal... Xa me dixo Adrián, veña, vaime cortando aí rastrales, poño tornillos que fai falta para as vigas do tellado que tanto as podes. Xa estamos a martes, aquí non está nin Carlos nin Carles, e nin se lle ve, nin se lle espera. Faces! Mirad a dar un pisco labis. Veña, está a mesa posta. Mira, ben virillo feito na casa por min. Saleume de noces, por casualidade. Pois eu nunca o probei de noces, habrá que probalo logo. Pois aquí hai máis, porque non me deu para... Así se traballa, E cheguei xusto para lembrarme dos almorzos que nos invitan aquí en Galicia Bonita. Encantado de verte. Estábamos comendo e xusto, pum, apareceu o milagre. Bueno, ahora polo menos a ver se cala un pouco litos que aí ten a Carlos. Un tentempié? Moi ben, primeiro café. Non sei se temos Hai café, de todo, pero... meu rei, hai de todo. Estou aquí porque Rosa mo pediu. A verdade é que sempre fai falta, pois temos que traballar aquí, que somos pouca xente, pois cando falta un, a verdade é que notas. E, bueno, se me topo ben, pois continuarei, pero senón, pois o máis razonable é marchar. Tornou Carlas e tornou o gusto polo café. Isto a ver se para un pouquiño, porque senón... Estamos acostumbrados, Estamos acostumbrados. Si, ao final levamos plásticos e de todo, temos a carpa ali para traballar e podemos ir adiantando. Xa levaba 2 ou 3 horas en vir, e xusto vir agora. Non para de chover aquí, a verdade é que moitas ganas non me dan. Que, rapaces? E Carlos? Que estades facendo? Estamos facendo aquí uns travesaños ali para Aureleche. Olha, moi ben, aquí as ferramentas aquí embaixo da carpa para que non se mollen, pero falta a mesa de traballo. Nosotros non a necesitamos. Pero eu sí. Bueno, puseron as máquinas, a carpa e tal, pero non puseron a mesa de traballo. Así que non poden traballar sen mesa. Para Carlas, traballar sen mesa é unha incomodidade, mas para Miguel as prioridades son outras. Traballar con chuvia, a verdad que é un engorro, porque non podes traballar cómodo, tens que traballar con chubasqueros, e se chove moito temos que tamén parar, porque non vamos a estar aí a chuvia caíndo, madre mía, es que non se avanza igual. O primeiro que dixeron é que querían facer unha porta corredeira. É verdade que non teñen moito espazo e, bueno, é un galpón un pouco peculiar e xusto dá un recuncho ali para poder guardar a folla da porta e, bueno, queren facela así. Demasiada chuvia por hoxe. Bueno, Adrián, eu por hoxe teño que marchar. Marchas, acabaste de tapar buratos? Está todo listo, todo lo preparado. Mañán veño, si cadra todo o día para acá. Ah, bueno, pois a cara xa nos metes aí, mamán. Sí, sin problema. Vale, pois nada, Veña, vémonos ata mañá. mañá. Veña, chao. O tellado ese é pequeniño, ten moitas curvas, moitos remates. O tempo non acompañou porque chovía seguido. Entendo que levaralle máis tempo
por culpa diso. A auga con auga debería entenderse ben, mas en Mallón mesturouse como se fose aceite. Pero este tipo acabará de lavar hoy ou que? Xa non sei, leva aí 2 días. Vas ter que acabar de lavar o ti, ainda é máis rápido. Con todo que está chovendo xa se está lavando a vez. Xa leva 2 días enteiros para limpiar un tellado. Mira que Adrián me botaba a bronca por tardar, pero é que este xa é o colmo. Mira porque non dá acabado. Claro, así é como vai acabar así. Venga, ponte a poñer a Olito que... Pois ainda vou ter que mandar a Olitos acabar de limpar o tellado, porque este Matías, non sei se é que queda dormindo ali encima da cesta, leva aí 2 días e ainda non acabou. Co retorno de Carlas volveu á carpintaría. Porén, con Matías na cuberta, o departamento de madeira quedou orfo de novo. Cheguei, mandáronos pa ali pa carpa, a pintar, e nada máis a obra. Estaba mellor eu sen carpa que con carpa, porque caía cada chorro que me daba cada ducha. Adrián debeu pensar que con tanta auga o millor era xa presentar a cuberta. Xa empezamos cas planchas de fibrocemento, atornillámolas xa aos listóns que puxemos. E, pois, contra a finca do veciño, como vai en redondo, tivemos que andar cortando as planchas de fibrocemento según era o muro, claro. Meteronlle tanta presa ao bo de Matías que acabou por espetarse na lama. Merda, a ver quen la saca de aí. O Matías, como non ten moita idea de andar con máquinas, pois xa meteu a elevadora para ali para o terreo e xa dixo, eso xa non sale de aí. Conforme estaba chovendo e estaba ali o terreno, que levar a maquinaria para ali para baixo iba a ser un caos. Agora a ver quen a saca dali. Esto, Adrián, tache máis encallado co Titanic. E mira que o Titanic está encallado, Probamos co chimpín, probamos coa pala, dixo Adrián, vamos levantalo de aquí, vamos tirar de outro lado, puxaron cordas, puxaron de todo, nin para diante nin para atrás, ni un milímetro máis, ni un milímetro menos. E os que nos salvan son a xente que traballa cos tractores. Sacar a máquina da lameira. Outro día na oficina de Galicia Bonita. Me botaba de menos. Aquí a elevadora enterrada, chamar un veciño a ver se pode sacala da ela, deixar a leira toda feita na lameira. Bueno, benvidos a Galicia Bonita. É unha pena que faga ese tempo, porque a terra deixaron perfecta para plantar patacas. Levamos aquí todo o día, chovendo, todos mollados, así tamén non é fácil avanzar. Estaba mirando a ver se cada 2 piaros podía poñer unha táboa, pero a verdade é que non chega. Non son espazos totalmente rectos, ten que facer con unha curva, así que non me queda outra que facer pezas máis cortas para poder continuar a maneira natural do valado.